A operación contra o tráfico de drogas desenvolvida onte na comarca do Salnés deixou tres detidos. Os axentes realizaron rexistros en domicilios e naves de Ribadumia, Meis, Meaño, Sanxenxo e Barro. Sí, esto es una operación que ha tenido varias fases y esta creo que es la tercera fase. Y me imagino que me consta que va a tener más fases posteriores. Pero en principio no puedo decir nada porque se está todavía ejecutando. Esta foi a terceira fase dun operativo global que comezou hai meses contra esta rede dedicada ao tráfico de heroína. Ademais do Salnés, ten ramificacións en Portugal. En total, o número de detidos xa ascende aos 12. Los 12, eso que se habla, que habla algún medio, son la suma de todas las operaciones que se han hecho relacionadas con esto, que llevan ya pues casi un año. Dende a Policía Nacional constatan un incremento do tráfico de heroína nos últimos tempos. En toda España, y me consta que también en parte de Europa, se está observando un pequeño repunte en la heroína. Está previsto que os detidos onte pasen a disposición xudicial en Cambados no día de mañá.